Nada, estamos moi satisfeitos de que logrades eses éxitos. Hai que seguir traballando para que isto non decaiga. Eu sei que o deporte pois, é moi importante, o deporte require esforzo, como todo na vida, para lograr éxitos. E esta é unha faceta máis da vida, polo tanto, eu teño que felicitarvos a todas e a todos porque a verdade é que non é fácil. Non é fácil alcanzar éxitos e non é fácil alcanzar campeonatos ou subcampeonatos ou terceiros ou simplemente participar nun campeonato de España. Polo tanto, temos que estar todos, pois, como dixen, pois, de noraboa e que sigades loitando. Aquí co vosso entrenador, que é un exemplo, Lito, chámase Lito, verdad? Sí. Moi ben. Que é un exemplo de disciplina, de orden e de traballo, porque a verdade é que eu cada vez que o vexo é darvos unha orden, dicirvos algo e ver como todos, a verdade, pois sodes cómplices dese traballo, pois dá gusto. A verdade é que é un deporte que só por eso xa merece a pena, ver o orden, ver a disciplina, ver o esforzo que ten, xa só por eso vale a pena, porque hai outros deportes que non teñen ese carácter. Nada, pois gracias polo recibimento polo parte do Concello, sempre temos o apoio en eles para do pouco que eu poda solicitar ou pedir, pois nunca teño un no por resposta, e eso, que eso son os traballos dos rapaces. O meu graniño, pois, machacales un pouco, a verdad que a veces un pouco exigente, pero, bueno, o fruto está aí, nos deles, nas medallas, o fruto está aí. Entonces, esperemos seguir en esa liña. Estamos sendo non os mellores de Galicia, senón estamos en medallero, pois os mellores de España. Ahora mismo, se fose por clubes, duplicamos o que é o medallero do segundo puesto en clubes de España, que foi un club de Castilla e León, duplicamos en medallero. Na próxima cita que temos será en setembro, o nacional, sabe que é por clubes, porque este é un nacional de selección autonómica, non? Entón, esperamos que, pois, volver a revalidar o que é o ano pasado, que quedamos primeiros, pois, intentar volver a quedar igual, primeiros. Con máis ou menos diferencia en medallero, pero polo menos seguir en esa liña. Espero que eles me fagan caso para poder conquistar ese éxito, vamos. De miña parte non é sola, tamén é moito deles, non? E, bueno, pois eso. Gracias aos meus pupilos e gracias ao Concello. Vamos a aproveitar que estamos todos aquí para firmar un convenio de colaboración que mantemos todos os anos con todos os clubes deportivos do Concello. E como club deportivo que é do Concello Kickboxing Arcade, pois firmamos un convenio de colaboración con todas as entidades, sobre todo que promoven o deporte base, que é o máis importante, ao fin e ao cabo, que é o que promovan o deporte entre os rapaces, entre as categorías inferiores e tal. Entón, pois, bueno, un deles é o kickboxing, tamén hai os de deportistas individuais, bueno, pois, aproveitando a visita, pois, aproveitamos para firmar o convenio deste ano 2018.